tartarugas que se chaman Artur e Clementina. Artur e Clementina eran dúas tartarugas moi guapetonas, moi xóvenes, bueno, que vivían á beira dun lago. Entón un día iban paseando e Clementina era unha tartaruga moi aventureira, moi tirada pa diante, mirou a ese tartarugo, con ese porte, tan guapetón, tan moi loro, que mirou pa él, teño que coñecelo, e foi a xunto a él, se lle presentou, e... Hola, como te chamas? Eu chámome Artur. Ai, esa é Clementina! Oh, Clementina, que nome tamén. Verdade? Nome de princesa. Artur tamén gustou moito a Clementina. Aparte, se unha muller se vai así a presentar, así sabe primeiro, se lle chocaba. O tartarugo, porque era un tartarugo un pouco así. E, nada, coñeceronse, falaron, pipipí, pasearon, namoráronse e decidiron casar. E vivir xuntos toda a súa vida ali a beira do lago, que era un sitio moi bonito. Clementina quería facer moitas cousas. Clementina quería viaxar, quería coñecer outras tartarugas e tartarugos que falaban idiomas raros. Inglés, francés, chino, mandarín, que parece o chino, pero non é o mesmo. De todo, quería viaxar, quería ver outros lagos, quería ir ao estranxeiro. Ai, Artur, que ganas teño de facer todas estas cousas e quería facelas con Artur. E podemos viaxar, sabedes a onde quero ir? A Venecia. Sempre quisen ir a Venecia, porque en Venecia me contaron que hai uns canais, así un rollo cheo de agua, que a auga vai pola cidade. Entón podemos ir nadando e ir vendo todo. Sí. Estaría genial. Vamos a facer todo iso! Todo o que ti queiras, meu amor. Todo o que ti queiras. Todo. Que ben, Todo. Pero mira, eu estou pensando unha cousa, Clementina. Mentres que non preparamos esas viaxes, esas cousas polo mundo que imos a facer, maravillosas, vamos a facer outra cousa. Mira, eu teño xa aquí preparado unha casa, este palacio para ti, e vamos a facer unha cousa. Eu vou me encargar de todo, ti non te tens que preocupar de nada. Bueno. Eu vou ir pescar polos dous. Así ti... Porque pescar é moi divertido. Bueno, pero é duro, Clementina, é unha cousa dura. E ti és unha princesa. Bueno, outro día tamén vou, pero... A princesa sí, outro día ves ti, pero outro día que me tenías que traer un bocadillo, ti ves. Pero mentres tanto, non me tenes que traer nada, ti podes quedar aquí na casa, tranquiliña, miña carita. Coas túas cousas, a pensar nas túas cousas sen facer nada. Porque eu vou a traer todo o peixe do mundo para nós. E así ti quedas aquí, non faz nada, ti tranquila, relajada, cunha vida de princesa, que é o que ti te mereces. Bueno, vale. Claro, ti non te preocupes de Pero nada. aquí xa busco... Ti busca que facer, claro, muller, non vas a ter que facer aquí na tua casa. Mi que casa te teñen aquí preciosa. Bueno, esa Clementina ao principio non me gustou moito, xa. Porque ela quería facer cousas, pero claro, Arturo quería tanto, que dixo, bueno, foi polo meu ben. Porque realmente que me quede moito. E nada, pasou o día así un poquillo aburrida en casa. E así Clementina pasaba o día aburrida e Artur pescando. Todos os días igual. Al final, non foron a Venecia, non foron a aprender chino, ni mandarín. Pasaban todos os días do mesmo xeito. Hasta que, un día, a Clementina ocorreuselle algo. Artur! Dime, meu amor. Xa sei o que podo facer. Ti pensa, eu vou ir pescar. Mira, a min gustame moitísimo a música. Sí. Entón eu creo que podería coller unha flauta, aprender as notas e aprender a tocala. E inventaría incluso cancións. Cancións. Aparte a flauta así tan liseirinha, tan Ti, barata, pues, sí, claro. a tocar. Claro. A Logo flauta. bailamos. Clementina non. Non, Clementina non, porque ti non sabes tocar, Clementina. Vas aprendo. A que puedo aprender? Sí, Ai, sí. Clementina, vas a aprender a estas alturas da tua vida, vas a aprender a tocar a flauta. Clementina, non tes oído ti, Clementina. Para estas cousas, muller. Ai, miña parruliña, mira, ti, claro, pensaches demais. Igual saiches un pouquiño afora, che deu o sol. Ti que te dixen que te quedaras aquí na casa? Como vas a tocar ti a flauta, aprender a tocar a flauta a estas alturas da tua vida, que non tes oído, Clementina? Cada vez que ti cantas, trona, Clementina. E non queremos que trone porque
hai que aprender, estas cosas hai que facer solfeo, eso todo é moi complicado, son moitos anos de estudio, Clementina, non tes tempo, non tes tempo, onde vas, ti? Non pode ser, quédate aquí na casa tranquila, xa me gustaría a mí pasar aquí todo o día na casa, teño que ir pescar, para traer o peixe pa nós, e ti quedas aquí, tranquila, relajada, no teu palacio como unha princesa. Ai, descansa, meu amor, ti aí descansa. Aprende a tocar. Buah, non sei, eu penso que podría, pero bueno, que sei, Arturo tan listo que igual te ten razón, non sei. Non sei, tengo que buscar algo, tengo que pensar, a ver que podo facer. Clementina, pero ao final, dame cousa tamén, que ao final queda así tan triste, non sei. Penso que ás veces ti falas, son moi bruto, son moi bruto, Ela quedou triste, pero que é verdad, non ten oído. Pero xa sei o que vou a facer. Que a vou a poñer contenta, porque claro, esta muller está un pouco rara. Pero eu xa sei o que lle vai a gustar. Que eu sei o que quere realidad, Clementina, xa veredes xa. Chegou Artur. Clementina! Mira, meu amor, mira, que eu notei que estabas así como un pouco aburrida e triste. Entón te trouxen un regalo, mira. Enorme! Enorme! Seguro que é unha batería!